Bueno, boas tardes a todos, a todas, como dín por aí, e a todes. Un ano máis estamos aquí para celebrar este acontecemento que, bueno, teño que falar desde o punto de vista subxetivo. Para min é unha cousa das máis importantes que pode suceder en calquera sociedade. Sabedes que a miña filosofía é de que un pobo que non canta é un pobo que está condenado a desaparecer, a morrer. Así que moitas gracias por a súa presencia, gracias Zarracós por convidarnos, gracias Santo André, gracias por o teu eterno sorriso, e aquí estamos para facer esta velada, pasalo o mellor posible. E bueno, sin máis dilación, vamos dar paso á primeira actuación. Bueno, xa hai moitos anos que levamos facendo este festival. Como nadie se apunta aquí a presentar, pois sempre me botan a min este marrón. Daredesvos conta de que, bueno, medrar non medrei moito, pero cada vez me falta algunhas cousas máis. O abrigo é o mismo, porque aquí sempre fai frío, pero bueno, para ver algunhas cousas, agora teño que poñer isto. Ah, que estou favorecido. Xa me parece a ti. Bueno, a primeira actuación é do grupo de pandeireta de Zarracós e o grupo de baile Baila Broa. A primeira peza que nos van a tocar será un canto da raya, a rama, seguirá cunha muiñeira corrida morena para ti, por ti, cantar de ano novo, muiñeira do Manuel, cantar de reis, a fe do cego, e a despedida de reis de Zarracós. Con vostedes, o grupo de pandeireta de Zarracós e o grupo de baile Baila Broa.